O director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, visitaba hoxe Barbadás, onde o agardaban membros das diferentes agrupacións de protección civil da provincia e os alcaldes e alcaldesas dos concellos correspondentes. Dentro da campaña de dotación de material, hoxe facíase esa entrega dunhas tendas. É simplemente dotar as agrupacións de material específico de intervención que completan os servicios profesionais, que faciliten o seu traballo, sobre todo despois de tanto tempo de pandemia en donde traballaron dunha forma magnífica, e isto é moi útil, houvese sido xa na pandemia, pero é moi útil para todo tipo de eventos, para incluso de albergue, para carreiras, etcétera, etcétera. As agrupacións de voluntarios en Galicia están moi dotadas de material. Fixéronse nos últimos 5 anos un investimento de máis de 20 millóns de euros para dotalas tanto de vehículos, tiendas, cuchillas, esparelladores. Como digo, entre todos dotalo de material, devolver un pouco que están realmente facendo en beneficio da poboación, tratar de que ante calquera emerxencia, calquer suceso, teñan o material axeitado para poder intervir.